no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Moi preto desta zona en Punta Couso, na parroquia ribeirense de Aguiño, foi onde os servizos de rescate recuperaron do mar o corpo sen vida da muller, de 56 anos e veciña de Cacheiras. Ao parecer atopábase co seu home practicando pesca submarina, cando un golpe de mar provocou que emborcase a súa embarcación. A súa parella conseguiu chegar nadando a terra e pedir auxilio. Nese momento iniciouse un operativo de rescate, no que interviñeron membros da Policía Nacional e da local, Protección Civil, gardacostas, unha lancha da Cruz Vermella e a embarcación de salvamento marítimo. Foi esta última a que recuperou o corpo xa sen vida da muller aboiando no mar. Os distintos medios que participaron no rescate intentaron reanimala sen éxito. O cadáver foi trasladado ao Toupeirao de Ribeira e posteriormente ao anatómico forense para practicarlle a correspondente autopsia. As probas determinarán as causas do seu falecemento. A histórica campaña marisqueira de Noia podería superar os 16 millóns de euros. Tras a baixada de prezos despois da campaña de Nadal que obrigou a reducción dos topes, as cotizacións volvían repuntar nas últimas semanas, chegando mesmo a valores propios da apertura de campaña. O berberecho está un poquinho máis baixo que ao principio, agora ten os precios como ao principio. Hai demanda a baixar os topes, porque máis hai calidad, a ver se siguen así. Eu penso que sí, porque no mes de marzo suelen subir. Con estes bons resultados, o Cabildo acordou seguir traballando alo menos ata finais de marzo. Estudan ademais incrementar lixeiramente os topes de berberecho, que baixaran ata os 5 kilos. Reducimos os topes, que os temos moi baixo de berberecho, sobre todo. A pé son 3 kilos, a flote son 5 kilos, tripulante. Pero bueno, hoxe mesmo temos unha reunión de Cabildo e igual subimos un pouquiño, non moito, porque senón igual baixan os precios. Os precios agora van moi ben, fixo efecto a baixada de topes, porque agora vai a 14 e pico primeira de berberecho, o segunda a 7 e pico, terceira a 4 e pico, e o cuarto a 2,80. A japónica tamén subiu a 8 e pico, bueno. A babosa está en 12 a primeira e en 10 a segunda, a fina vai ben, tamén 64 a primeira, segunda sobre 40 e terceira sobre 16, os precios ahora van moi ben. Pero o berberecho queremos subir un pouquiño, moi pouco, a ver como reaccionan, pero hasta finales de marzo fixo. Agora dentro de 15 días teremos unha reunión a ver se igual temos un pouco na mente traballar de testar hacia San Cosme, hacia arriba, porque aí hai 3 anos que non se labra, tamén dixonos a bióloga que estaría ben labrar algo, pero bueno, a ver os precios, a ver as capturas que hai aí, vamos mostrar outra vez e a ver, despois decidimos, pero hasta finales de marzo vamos traballar. Unha vez paren definitivamente a actividade, ben en marzo ou en abril, a confraría iniciará os traballos de limpeza e retirada de depredadores, co fin de preparar a vindeira campaña que previsiblemente abrirá en setembro. Mesmo cando acabamos a campaña, vamos facer arados, mas vamos coller depredadores, unha vigilancia estrita, coidar a playa todo o verán e a primavera, porque despois en setembro xa temos pensado abrir. Logo ven outra campaña, non está xa a porta, temos que coidar os bancos para que cando desobe este todo ben.
Unha vez rematado o prazo de presentación de expedientes, producíase o pasado 19 de febreiro, foron preto de 100 as solicitudes recibidas na Consellería do Mar, destinadas a melloras no eido da acuicultura, as que a Xunta destinará este ano un total de 18,7 millóns de euros. Este ano se presentaron preto de 100 solicitudes de axudas dunha orden que se convocou en xaneiro, que rematou o plazo de presentación de expedientes a semana pasada, e eu estou moi contenta porque se presentaron, xa digo, no entorno de 100 expedientes de axudas, e iso quere decir que o sector bateiro sigue sendo un sector forte na nosa economía, e eu espero que estes 18,7 millóns de euros que se poñen a disposición do sector sirvan para seguir reforzando todo o que ten que ver ca produción do mexillón, ca produción da nosa acuicultura, e que Galicia siga sendo líder neste campo tamén, non? Creo que é unha posición que non debemos de perder, a do liderazgo da produción de acuicultura, e así pois vimos vendo que dende o ano 2016 os expedientes de axudas que se veñen presentando todos os anos pois van crecendo, e iso eu creo que é un bo síntoma porque demostra pois a fortaleza deste sector, non? Segundo explicou a propia Rosa Quintana durante unha visita realizada a unha batea en Rianxo, das que participaron precisamente na convocatoria destas subvencións o pasado ano 2017. Deronse 3 liñas de axudas: para investimentos productivos, para o incremento da eficiencia enerxética e o fomento de uso de fontes de enerxía renovables, e tamén para a contratación de servizos de asesoramento. Hai 3 líneas fundamentales, unhas para a millora na produción, outras para o aforro enerxético e outras para o asesoramento técnico. Tamén as pequenas e medianas empresas poden solicitar axudas para que técnicos lles asesoren nas melloras que son precisas facer á hora de desenvolver o cultivo. A conselleira incidiu tamén en que a Xunta aposta por que Galicia siga sendo unha comunidade líder no cultivo de mexillón e destacou o potencial deste sector como máximo expoñente da acuicultura en Galicia. De feito, segundo ela, o 75% das subvencións convocadas o pasado ano para investimentos productivos en acuicultura foron precisamente a parar ao sector mequicultor. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. O Consello da Xunta dou luz verde ao proxecto dos pantaláns para os bateiros de Cabo de Cruz, actuación que dá resposta a unha demanda histórica dos profesionais que carecían deste servizo nun porto cunha das flotas mexilloiras máis numerosas de toda Galicia. A primeira é a construción de pantaláns no porto de Cabo de Cruz, no concello de Boiro, unha medida que foi demandada pola flota mexilloira, a que respostamos cun investimento de 7 millóns de euros. O proxecto inclúe 139 prazas de amarre e a instalación dunha pantalla flotante que protexe a dársena contra o mar e o vento e consiga así unha lámina de auga abrigada para facilitar a ubicación dos pantaláns. A dotación desta infraestructura, que se licitará nas próximas semanas, engádese outro proxecto de gran relevancia para o sector pesqueiro, polo que suporá de mellora na calidade das augas. Trátase da instalación dun colector e tanque de tormentas en Rianxo por importe de 6,5 millóns de euros. Dun colector de 1,5 kilómetros e dun tanque de tormentas no concello de Rianxo por un importe de 6,5 millóns de euros para mellorar o saneamento da ría de Arousa e tamén para mellorar as condicións de verquido da auga do concello de Rianxo a ría. Este colector, xunto coa nova depuradora que temos xa comprometida, axudarán a avanzar a finalización do plan de saneamento da ría de Arousa, no que levamos investidos nada máis e nada menos que 53 millóns de euros, e agora, con este novo investimento, 6,5 millóns, ata un total de 30 que nos faltan, finalizaremos o saneamento cun investimento superior a 83 millóns de euros na ría de Arousa.
O presidente de Portos de Galicia explicou esta mañá que na provincia de Pontevedra se ten avanzado dun xeito contundente na elaboración de documentos de delimitación de espazos e usos portuarios, os coñecidos plans de uso. Durán Hermida explicou que a día de hoxe Portos de Galicia ten aprobados 17 destas delimitacións. En Galicia temos aprobados 34 delimitación de espazos e usos portuarios e desos 34, 16, non, 17, un máis, porque hai un que se aprobou hai poucas semanas, que é o de Cangas, 17 son na provincia de Pontevedra. En consecuencia, a metade dos plans de usos aprobados no sistema portuario autonómico corresponden á provincia de Pontevedra. Son Baiona, O Grove, A Illa, Canido no Concello de Vigo, Boaña, Vilaxoán no Concello de Vilagarcía, Cambados, A Toxa, que é Concello do Grove, Vilanova, Porto Novo, Concello Sanxenxo, Meloxo, Concello do Grove, Sanxenxo, Conbarro, Concello Bueu, Bueu Beluso, Panxón en Nigrán e Aguardo Pasaxe. En relación aos plans especiais, tamén dixo que a provincia de Pontevedra é pioneira neste eido. Desde o punto de vista dos planes especiales, comentar que na provincia de Pontevedra hai aprobados 3 que corresponden ao Concello de Baiona, ao Concello do Grove, incluindo a Toxa e Sanxenxo, e se está tramitando outros 3 que son Canido, que é un porto no Concello de Vigo, Conbarro, como sabedes, en Pollo, e Cambados. Estas dúas ferramentas permiten zonificar os solos dos peiraos e ordenar a actividade que se desenvolve nel. En relación á dragaxe da ría, Durán Hermida dixo que dende a Consellería do Mar non se dará ningún paso neste eido sen o consenso de todos os afectados nesta materia. O que non vai a facer a Consellería do Mar, é de xeito global ou de xeito parcial acometer unha dragaxe que non conte co consenso de todos os as partes que están interesadas, que forman parte do proxecto, digamos, traicionaríamos a nosa idea. Que eso a veces dificulta unha solución, o recoñecemos. Dende Portos de Galicia dixeron esta mañá que traballarán en alternativas que permitan facer esta dragaxe de xeito parcial. Pese a isto, Durán Hermida dixo que calquera alternativa dunha dragaxe estará suxeita ao mesmo consenso que unha dragaxe global. Portos de Galicia renovará tamén os departamentos dos estibadores do Peirao da Pobra. Así o comprometeu o presidente José Juan Durán durante unha reunión de traballo mantida coas 3 empresas consignatarias que operan neste porto Barbanzán. Os representantes das 3 firmas trasladaronlle a urxente necesidade de reformar as instalacións, das que fan uso os traballadores da descarga de túnidos. Ademais do acondicionamento dos departamentos, o presidente de Portos anunciou outras melloras, como é o caso do estudo dunha dragaxe no porto comercial, a mellora do alumeado ou o peche do recinto. Esta última actuación xa aparece consignada nos orzamentos do ente autonómico, en cumprimento do Código Internacional de Seguridade para as Instalacións Portuarias. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.